As aventuras de Minchi. Que ben! Con este xogo dis que podo cambiar de cor, non? Sí, e poñer vestidos diferentes. Ai, que divertido! Pois quero ser de cor rosa. Non me quedaría nada mal, eh? Preme a tecla a ver se te volves rosa. Sí, a ver, a ver. Oh, mira que simpática. Ai. Pero Minchi, non es rosa, es verde. Os animais tedes unha cor por algo. Pois sí, claro, é certo. As cebras son así para que existan os pasos de cebra. Non, Minchi, as cebras teñen ese cor desde moito antes de que existisen os pasos de cebra. Ala. As cores en moitas especies son un sinal para outros animais. Ai, sí. Sí? Ah. Investigamos. Sí, investigamos. Cores que avisan. Moitos animais teñen unha cor curiosa para avisar do seu perigo. Por exemplo, as avespas advirten do dolorosa que é a súa picadura co amarelo e o negro. As cores da píntega avísannos do desagradable que resultaría comela e ademais a súa pel é tóxica ou velenosa. O amarelo e negro non só indica perigo nos animais. Os humanos utilizamos as cores nos sinais de tráfico para dicir o mesmo. A fin e ao cabo, os humanos tamén somos animais. Ai, vale. Pois daquela a miña cor verde tamén ten que ser pra algo. Déixame pensar. Un semáforo! A miña cor é verde porque é un sinal pra que pasen os coches. Circulen, circulen, pipi, circulen, circulen. Minchi, es verde porque se estás en plena natureza éche máis fácil esconderte dos teus posibles depredadores. O que? Ai! Ai, que medo pasei. Tranquila. Mira, propóñoche un xogo e tamén para os da casa. Vale, sí, pero xogamos todos. Pois xogamos. Eu dígoche cores e tesme que dicir animais que sexan desa cor. Vale. Veña, empezo. Amarelo. Amarelo, amarelo. Ai, unha cóbrega amarela. Vale, pode valer moi ben. Sí. Seguimos co negro. Pois negro, un gato. Moi ben, Minchi. Veña, seguimos con outro. A ver. O azul. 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 Ai, non sei. A ver, douche unha pista. Sí, sí. É moi gordiña e gústalle a auga. Gordiña, gústalle a auga. Ai, xa sei, a avoa de Dani é gordiña. Minchi. E encántalle ir coas amigas á piscina. Agora que o dis, viste moito de azul. Que non te escoita a avoiña. A ver, é un animal moi grande de mar. De mar. Non caio. Gordiña, grande. Gústalle o mar. Non é a avoa de Dani. Ai, a balea, sí! Vaia, Minchi, es unha campioa. A balea azul pesa coma catro camións xuntos. Vaia, que grande é. Volvendo ao xogo de vestir a Minchi. Sí. Mira o ordenador. Atopei un vestido xenial para ti. Moi ben, moi ben. Mira, mira. Ah. Este. Ah. Vaia, que bo, sí. Sí, moi bo. Guau.